Xaponés. Os xaponeses contan así, lles gusta moito contar os contos así con estas láminas. Sí. Así que imos empezar agora. Xa. Somos os nenos e nenas do Colexio de Quintela. Imos contar un conto en portugués adaptado por Xosé Ballester e ilustrado por Óscar Villán. Titúlase O coelliño branco. Moi ben. Aplaudimos ou que? Claro. Érase unha vez un coelliño branco. Un día foi buscar coles á horta para facer un caldiño. Cando o coelliño volveu a casa, atopou a porta pechada e petou nela. Quen é? Preguntou un vozarrón desde dentro. Son eu, o coelliño branco. Veño de coller coles e vou facer un caldiño. Pois eu son a cabra cabreza, como non marches sáltoche na cabeza. O coelliño branco foise dalí correndo á présa. Andando andando, o coelliño branco topou un boi. Topou un boi. Eu son o coelliño branco que fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela estaba a cabra caburra que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo, dixo o boi mentres marchaba. Eu son. O coelliño seguiu andando e atopou un can. Eu son o coelliño branco que fun buscar coles á horta, volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabraza que me salta encima e me esmagaza. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo, dixo o can mentres marchaba. Eu son o coelliño. O coelliño seguía andando e atopou un galo. Eu son o coelliño branco que fun buscar coles á horta, volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabralla que me salta encima e me escangalla. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo, dixo o galo mentres marchaba. O coelliño seguiu cada vez máis triste, sen esperanza de volver a casa, pero atopou unha formiga que lle preguntou: Que che pasa, coelliño branco? Que fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer o caldiño, pero nela estaba a cabra cabuxa, que me salta enriba e me esbabuxa. Que? Pois eu son a formiga rabiga. Pois eu vou contigo, dixo a formiga. Non lle teño medo a unha cabra cabrina. Os dous volveron á casa do coello e petaron á porta. Aquí ninguén entra, dixo un vaqueiro dende dentro. Xa está a cabra cabresa, como no, como vos salta encima da cabeza, se non marchades á présa. E dixo a formiga: Pois eu son a formiga rabiga, como non abras fúroche a barriga. A cabra cabrisa deulle un ataque de risa. Entón a formiga entrou polo burato da pechadura, achegouse á cabra e zas! Meteulle unha picada no enorme bandullo. A cabra fuxiu como un foguete dicindo: Eu son a cabra cabresa, en esta casa non volvo porque non me interesa. A formiga rabiga abriulle a porta ao coelliño branco. Coas coles fixeron un caldiño e a min non me deron porque non quixeron. Aquí remata a historia do coelliño branco que ía coller coles á horta. Fin. Bravo!.